O filme, nos do cineasta Jordan Peele estrés, una última semana e ja quebra recordes. Alem de ficar no topo do ranking da billetería dos Estados Unidos de América, se tornó a mayor estrella original do género terror de todos os tempos. En apenas un final de semana, ja arrecado, millóns na billetería doméstica. Isto desbanco, un lugar silencioso, en tao retentor do recorde como estrella de millóns. Él también se cravó como a mayor estrella de un filme original prohibido para menores. O uso da palabra original é importante para os dois recordes. Ja que se considerar remakes, reboots e continuasoes o longa nao ficaría no topo. En comparasao como último e máis conocido lanzamiento de PLE y Corra, o novo filme también foi superior. A produzao vencedora do Oscar arrecado millóns na súa estrella, menos de metade que nos. Internacionalmente, o longa arrecado millóns na estrella. Más vale lembrar que o filme nao estre, unos mayores mercados fora dos Estados Unidos de América en la. O top 5 na segunda posizao do ranking fixo Capita Marvel, com. Arrecadasao de millóns en súa terceira semana en cartaz. Agora, súa billetería doméstica ja conta con millóns. Internacionalmente, no último final de semana arrecado, máis millóns para un total de millóns. No Brasil, o longa continua no topo da billetería. Isto coloca o filme como unha arrecadasao total de millóns até o momento, sendo a séptima maior estrella da Marvel globalmente. Os especialistas esperan que o longa bata a marca de un billao nos próximos días. En unha estimativa, que a arrecadasao do filme debe ficar en billóns globalmente. O que o fará a quinta maior estrella da Marvel. En terceiro lugar do ranking está O Parque dos Soños com. Arrecadasao de millóns en súa segunda semana en cartaz. Animasao ja ten un total de millóns arrecadados nos Estados Unidos. No cuarto lugar está A Cinco Pasos de Vosé, coma arredasao de millóns para un total de millóns. E fechando o top 5 está Como Treinar o Seu Dragao 3. En súa quinta semana en exhibisao, coma arrecadasao de millóns. O filme final da franquia ja arrecado millóns nos Estados Unidos e millóns internacionalmente.